Moi boas tardes a todos e benvidos a unha nova edición da Labranza. A construción o sector forestal é o que ten o maior índice de sinistros e accidentes laborais, na súa maioría vencellados ao uso da motosserra e as operacións de tala e corta de árbores. Os últimos meses foron especialmente tristes en Galicia, con noticias de falecementos. Por este motivo, prácticamente semana sí e semana tamén. Aquí compre matizar que boa parte destes accidentes non tiveron lugar nun ámbito laboral, senón por particulares que estaban a facer algún tipo de traballo nas súas leiras. Por iso, na reportaxe de hoxe, queremos ofrecerlles algunha serie de consellos para reducir o risco de accidentes. Un traballador morreu este xoves en Friol ao caerlle en riba un árbore mentres estaba a cortar leña. Outra persoa que estaba con el foi quen avisou a emerxencias. En Baños de Molgas, un home morreu este venres ao quedar atrapado baixo unha árbore. Estaba traballando xunto ao seu irmán cando unha das árbores lle caeu en riba. Ata a zona desprazouse un helicóptero medicalizado, pero non conseguiron salvarlle a vida. No concello lugués de Quiroga morreu un operario forestal tras caerlle unha árbore en riba. O accidente foi esta mañá na parroquia de Augas Mestas, no lugar das Covas. Tamén esta tarde un home morreu en Silleda ao caerlle unha árbore en riba mentres traballaba nun terreo da súa propiedade e os equipos sanitarios desprazados ata o lugar non puideron facer nada para salvarlle a vida. E un traballador forestal faleceu onte en Pantón ao caerlle en riba unha árbore que estaba cortando un compañeiro. Os servizos médicos só puideron certificar a morte. Estas son só algunhas das tristes novas vencelladas a falecementos en operacións de corta sucedidas no que vai de ano, tanto de traballadores profesionais como de particulares facendo traballos domésticos. Este ano, por desgracia, das notas que vemos na prensa, pues levamos 9 mortes en operacións de tala, dos cales podemos decir que a mitade si tala profesional e a outra mitade son traballos particulares ou traballos de índole doméstico. Vale. Bueno, eso é preocupante. Vale. É preocupante e bueno, hai que darlle unha solución. A solución pasa por a formación, por as técnicas activas de traballo, por o entrenamiento, pola utilización de EPIs, de equipos de protección individual, e bueno, e concienciar a población de que o uso da motosserra conleva uns riscos moi importantes que moitas veces se pagan tristemente ca vida. Iso sabe o ben Vicente Manso, despois de 35 anos de experiencia en traballos forestais. Técnico en prevención de riscos laborais, profesor de capacitación agraria, recrutador e formador de traballadores forestais, a súa prioridade sempre foi o fomento da seguridade nos traballos tanto agrícolas como forestais. Un afán divulgativo que tamén se pode ver na súa canle de YouTube, en a que leva publicados máis dun centenar de vídeos. En la pierna izquierda. Hoxe ímolo acompañar nun dos seus traballos que, como sempre, comeza pola preparación do material e donde, dende o punto de vista da seguridade, os equipos de protección individual son a prioridade. O traballo ca motosserra está exposto a numerosos riscos laborais. Entre eles o máis común é o risco por rebote da motosserra. Vale. Entón, todos os equipos de protección individual que se utilizan no uso da motosserra son equipos anticorte, vale. En canto ese equipo anticorte, pois empezaríamos desde os pés con as botas de protección punteira e protección no empeine. Seguiríamos con un pantalón anticorte. Debemos falar tamén en que consiste esa protección anticorte, e é que os pantalóns por dentro van con unhas fibras longas, vale? E esas fibras longas, ao mínimo contacto coa cadena da motosserra, pasarían a cadena e quedaría embazada a cadena, vale? Os pantalóns anticorte é o equipo de protección individual quizás que máis accidentes ten evitado, vale? Despois do pantalón anticorte pasaríamos ao que son os guantes anticorte, tamén fabricados desde a mesma perspectiva, con unhas fibras, e neste caso os guantes que teño neste momento son anticorte mão izquierda e anticorte mão dereita, vale?
E despois, por último, acabaríamos co casco de motoserrista, que o casco de motoserrista pois é un casco cunha protección craneal, con unha protección facial, en un 731 e unha protección auditiva. Vale? Esta sería a posición de traballo e esta sería a posición de descanso. Aínda que a parte superior do corpo está menos exposta a accidentes, dependendo do traballo tamén hai equipos de protección para tórax e brazos. Aí temos dúas posibilidades, que é a utilización de unha chaqueta integral anticorte que leva protección tanto no peito como nos antebrazos, e outra posibilidade que temos é a utilización dos chamados manguitos. Vale? O manguito é este EPI que se ve aquí, vale? Co cual temos protegido pois, esta zona de manguitos que en épocas de verán pois resultan moito máis cómodos que levar unha chaqueta, tendo en conta que a parte que máis se accidenta do tórax son antebrazos e nunca, digamos, o que é a zona do peito, non? Manguitos tamén se utilizan para desbrozar, por exemplo, estamos desbrozando onde hai silvas, ou tamén se utilizan para traballos en altura, para traballos en acceso a árboles e poda en arbolado, porque aí sí que hai risco de rebote hacia a zona dos antebrazos. Neste tipo de equipamentos hai varias clases de protección e compra empregala necesaria para o traballo que se realice. Por qué? Porque as motoserras non é o mismo traballar con unha motoserra de poda, vale? Que funciona a 16 a 20 metros por segundo, que traballar con unha motoserra profesional que traballa a máis velocidade, vale? A 24, 23 metros por segundo. Entonces, os fabricantes, é dicir, a norma técnica que regula os anticortes, clasifican en tres clases. Clase 1 hasta 20 metros por segundo de velocidade de cadena, clase 2 hasta 24 metros por segundo de velocidade de cadena, e a clase 3 hasta 28 metros por segundo de velocidade de cadena. Todos os tres equipos ensayados, despois de 5 lavados consecutivos a 60 graus centígrados e aplicando unha forza de impacto de 15 newtons. Vale, entonces, antes a maior parte dos traballadores usaban un clase 1, pero as evaluacións de riscos neste sentido actualizáronse todas e casi todas as empresas xa están obligando o que a clase 2, é dicir, a 24 metros por segundo. Por qué? Porque no monte se utilizan máquinas potentes con moita velocidade. Entonces, a evaluación de riesgos é a que nos vai a decir que tipo de clase vamos a utilizar. O pantalón que máis se está utilizando nestes momentos, precisamente, é a clase 2. No canto do monte, hoxe estamos nun xardín particular, pero precisamente por iso o traballo vai requirir dunha gran precisión. Hoxe estamos en un ambiente doméstico, en un ambiente particular, e encontrámonos con dous abetos, os típicos abetos que plantamos despois das Navidades, que pasan os anos, hasta que o abeto se desmadra. Vale. Entonces, encontrámonos con un montón de ornamentos, aí vemos unhas fotinias, ali vemos outro tipo de arbolitos, as construcións, a piscina. É dicir, quedaron enclavados eses árboles dentro do xardín e é un traballo non é forestal, é un traballo de jardinería, é un traballo puramente xardineiro, que moitos particulares pensan ou que creen que son capaces de acometelo de forma particular. Error, porque neste caso as caídas naturales deses dous árboles son son desfavorables e ademais temos moi poquinho espacio onde talar o árbol. Para Vicente esta é a parte máis importante de todo o traballo que vai facer despois. Tomar 5, 10 minutos o que faga falta mirando para arriba e para o redor. En definitiva, organizando o traballo que se vai facer. Efectivamente, o traballo máis importante é a organización. É dicir, xa o vin cal é o árbol que vou a podar primeiro, que vou a talar primeiro, onde vou a colocar o tráctel, onde o meu axudante se vai a colocar, sempre mantendo as distancias de seguridade. Ese traballo de organización, ese traballo de preparación desas talas, pois é moi importante, dedicarlle 5 ou 10 minutos a preparar. O primeiro paso vai ser podar os abetos a tal altura necesaria para que despois na corta non cheguen a danar ningún dos elementos que hai no xardín. Para subir, emprega estes ganchos coñecidos como trepolíns.
Pro traballo conta cunha motoserra pequena de poda, máis manexable en condicións de traballo en altura. Vicente vai amarrado en todo momento por 2 xogos de cordas, unha dobre guía que fai prácticamente imposible o maior perigo, o risco por caída. Esta é unha línea de vida, vale? De tal maneira que se eu resbalo, estou sujeto. E agora vouche enseñar como funcionaría o tema, vale? É dicir, se eu resbalo, quedo colgado. Isto baixase, pero eu quedo colgado por a línea de vida, entendes? Vale? Ves, a línea de vida. Para colocarme outra vez, simplemente me empuxo, vale? Ata aquí solto, vale? De aquí me empuxo e volvo a posicionarme, vale? Pero non teño caída, non teño factor de caída, vale? Para tirar a árbore nunha dirección que non dá nin a piscina nin as construcións do arredor, vai facer unha corta dirixida, pro que empregará este cabrestante manual, tamén coñecido como tráctel, de 750 kg de potencia. Vale, xa está, non tires máis. Agora compre facer o corte de dirección no sentido no que queremos tirar a árbore. O corte de entalla compónse de 2, un inclinado entre 45 e 60 graus e outro horizontal. Deben coincidir perfectamente sen superarse. Despois fai unhas marcas para asegurarse de deixar un sostén de madeira coñecido como a bisagra. A continuación faise o corte de tala lixeiramente máis alto e dende o lado contrario á súa caída natural, con visión directa á persoa que está no tráctel para darlle indicacións de cando ten que tirar ou parar. Todo saiu ben, como se pode comprobar vendo o resultado final no toco, que nos indica que a bisagra se fixo ben. Que isto a xente gusta. Antalla, o corte direccional é isto, que en moitos sitios chamase bica ou pica, vale? Técnicamente chamase corte direccional. O corte direccional está formado por un corte inclinado entre 45 e 60 grados e un corte horizontal. Os dous cortes deben xuntarse exactamente nun mismo corte. Non podemos sobrepasar ningún deles. Por que? Despois, ao facer o corte de barrido ou corte de entalla, que ha de ser lixeiramente superior ao corte de entalla, debemos reservar unha madeira chamada madeira de sostén ou bisagra, que é a que fai que o árbol traballe na dirección que nós queremos talar o árbol. Si nós, aunque teñamos tráctel tirando, si nós cortamos esta madeira de sostén, o árbol o que vai facer é girar sobre si mismo e se nos desplaza en zonas non deseadas. Agora toca repetir a mesma operación coa outra árbore, máis grande e que está localizada nunha zona se cabe máis complicada, con máis risco de romper elementos na súa caída, polo que haberá que ser máis precisos. Como no caso anterior, as polas podadas aprovéitanse para facer unha cama na dirección de caída do abeto e así evitar que dane o céspede. Novamente colócase o tráctel na dirección na que se quere tumbar a árbore e en contacto visual co motoserrista. Este volve facer unha corta direccional. Primeiro fai o dobre corte de entalla e despois o corte de barrido ou tala, deixando a bisagra de sostén. Agora toca despolar as árbores caídas. A ras do chan pode parecer unha operación moi sinxela, pero é a que máis accidentes por rebote provoca, sobre todo nas extremidades inferiores. Despois de talar o árbol, no caso de coníferas, un traballo importante que leva moito tempo é o derramado, de acordo? Entonces, este traballo de derramado absorbe un 30 ou un 40% do traballo total do árbol, pero non só eso, sino que é un traballo onde temos sobre todo o riesgo de rebote, por utilizar a punta superior da barra. É dicir, esta punta superior da barra
esta parte é a parte peligrosa da motosserra, esta parte non é peligrosa. Se utilizamos esta parte de arriba da motosserra, ocurre o que se chama o golpe ou riego de rebote. Ese riego de rebote o que nos vai ocasionar, sobre todo, é que a motosserra se desplace involuntariamente hacia a perna ou hacia os pés, vale? Por eso, os anticortes, tanto pantalóns como as botas. Bueno, unha medida boa a ter en conta a hora de ramar, pois é utilizar motosserras máis pequenas, con espadas máis cortas que amortiguan en parte ese riego de rebote, e utilizar unhas técnicas de traballo que se chaman técnicas de palanca, onde utilizamos o árbol como banco de traballo e non utilizamos nunca a punta superior da espada, vale? Para comprobar a súa eficacia, imos reproducir como funcionaría un pantalón anticorte en caso de rebote. Este é un pantalón de clase 2, para ata 24 metros por segundo de velocidade de cadea e recibindo unha forza de impacto de 15 newtons. Ben, vimos que a cadena en canto toca as fibras do pantalón queda totalmente absorbido o movimento, vale? Vamos a abrir a tapa intentando tirar o menos posible das fibras para saber cantas capas de protección pois cortou a cadena, vale? Sacamos a cadena, vemos que quedou o piñón totalmente atascado, vale? Aquí temos a cadena, temos o piñón. Ben, e agora o que temos que facer é mirar, vale? Mirar cales son as capas que atravesou, vale? E se sacamos o pantalón e comprobamos. Aquí temos. Vemos que o forro interior non foi atravesado por o corte e podemos observar que as capas de fibras que foron cortadas pois foron aínda quedan casi a mitad das capas de fibra sin cortar. A formación dos traballadores no sector forestal é fundamental para prevenir os riscos nas duras condicións de traballo ás que se enfrontan os operarios dun dos sectores cunha maior porcentaxe de accidentes laborais. O ideal sería ter traballadores que cerren o triángulo da formación composto por conocimientos, aptitudes e destrezas. Os conocimientos, evidentemente, adquírense ca formación, con as técnicas de traballo, as actitudes frente ao riesgo van a depender da personalidade de cada un. E despois, sobre todo, as destrezas adquírense co entrenamiento. O entrenamiento sempre supervisado por unha persona que sepa facer o traballo, a repetición, e hai que ter en conta que a motosserra exige de un entrenamiento. Facer os cortes con moita exactitude, saber o porqué das cousas, moitas veces estamos falando de temas físicos, aplicar a física ao uso da motosserra. E iso conleva que o traballador ideal pois debe completar ese triángulo. Evitar as imprudencias, ter máxima concentración, vestir os equipamentos de protección individual e revisar ben a maquinaria son os mellores aliados para diminuir os riscos neste tipo de traballo.